Boas tardes. Salam alaikum. Konnichiwa. Good afternoon. Bonjour. Alberto, quita que eso non nos toca a nos. Moi boa tarde a todos e todas. Grazas por estar aquí e benvidos á graduación de cuarto da ESO do curso 2025-2026 do IES Río Cabe. No día de hoxe pechamos unha etapa moi importante na nosa vida. E con ela iránse centos de anécdotas e recordos dos que sempre nos lembraremos. 4 anos cheos de aprendizaxe, esforzo, pero tamén moitas risas. Comecemos así, dando unhas verbas a todas as persoas que nos acompañaron neste camiño, para chegar ao día de hoxe. Familias, comunidade educativa e compañeiros e compañeiras. En primeiro lugar, queremos dedicar unhas palabras ás nosas titoras. Ana Delgado, de cuarto ESO A. Fixeches de historia a materia favorita de moitas e moitos de nós. Transportaches a túa paixón ás aulas e deixáchesnos claro quen foi o primeiro astronauta español que voou no ano 1973 só con viaxe de ida. Como titora non poderíamos pedir máis. Estiveches sempre que o precisamos, déchesnos os mellores consellos e explicaches-nos o que pasaba no mundo dunha forma que só ti sabes, a nosa favorita. Gracias, Silvia. A nosa titora de cuarto de ESO B e tamén profesora de FOC. Sempre nos quedaremos con estes traballos en grupo cando algúns días estábamos tan cansos que non dábamos nin collido o lápiz. Grazas polo teu dinamismo e transmitirnos a túa boa enerxía, pero sobre todo polo teu agarimo cara a nós. E non esquecer as túas excursións cara aos xulgados, escoitar liortas e máis liortas. Aínda quedamos con ganas de escoitar un xuízo que sexa sobre o Marcos das Leiras. De cuarto ESO PDC, Fe Cortiñas. Sempre levaremos con nos os teus bons consellos e o amor que transmites cara a nós. Ainda que moitas veces xa botamos a paciencia, máis la ser de que parecemos 67, apreciamos igual que ti o fas coa Real Academia Española. Paula Martínez, de cuarto ESO C. Como titora, agradecerche todo o que fas por nós e todo o que nos axudas co que necesitemos. E como non esquecer os vídeos tan inspiradores que nos poñías na clase. Como profesora de castelán, moitas grazas por esas explicacións tan boas e por as 115 oracións que nos mandaches para repasar. Agora só soño coas subordinadas. E chega o momento do profesorado que nos acompañou durante este ano. E seguimos co Departamento de Lingua Castelá. Grazas a Nuria por mostrarnos o bonita que é a lingua e o bonita que esti explicándoa. Por ser tan comprensiva e axudarnos en todo o que precisamos, tanto na túa materia como no resto do curso. Do Departamento de Inglés, Raquel García, Carla, Paula e Victoria. Thank you for teaching us English the best way possible. Por fin entendimos a diferencia entre past simple e past continuous, aínda que os irregular verbs seguen bastante irregular. Se un día sobrevivimos nun país angloparlante, será grazas a vos e ao traductor do móvil nos casos máis difíciles. And Victoria, thank you por ensinarnos o teu país dunha maneira única. Veña, imos movernos un pouco. Grazas a Andrés, de Educación Física, e o profesor do Sonriso eterno. Aínda que algún que outro alumno ás veces desaparecía no medio da clase e resultaba estar debaixo das colchonetas, todo ben, todo correcto. E falando de música,
Bea, que aínda que levamos sin vela 3 meses, recordarémola sempre por la partitura da flauta o son do ar, que a repetimos unha xea de veces. E falando de música, Xoel converteu a súa paixón no seu traballo e conseguiu que todos atopásemos melodía hasta nos suspiros dos nosos personaxes favoritos. E si, contigo tocamos a mesma partitura, pero cambiámola nas 2 últimas semanas de clase. Non queredes escoitala? Ou si, que hoxe non nos esquecemos dela. E que sería de nós sen saber de onde vimos e cara onde imos? Gracias, Alexandre, o noso profesor de Xeografía e Historia, por facer unha entretida materia con miles de anos de contido e polos exámenes que nos obrigaron a pensar un pouco máis alá de memorizar datas. Iso sí, marchamos cunha pequena débeda pendente. Seguimos agardando por unha actuación de gaita mentres nos contas a historia de Taboada. E non esquecernos de Ana Otero, a nosa profesora de Lingua Galega e Literatura. Como podedes comprobar, non nos estamos equivocando ao ler este discurso, xa que estamos lendo en papel, o cal nunca, pero nunca, se queda sen batería, e non nun ordenador. E, por suposto, sempre recordaremos as túas anécdotas que non queda claro se entran no examen ou non, pero sempre te lembraremos a ti e a Rafael Dieste, xa sabemos todos por qué. A David, de francés. Merci de transmettre votre passion et votre talent avec les langues, notamment le français, impliqués en nos voyages d'échanger en France super spéciaux. E se alguén non o domina, traducimos. Grazas por ensinarnos a túa paixón e talento cos idiomas, sobre todo co francés. E queremos lembrar tamén os 2 intercambios con Francia, acompañados por David e Ana Delgado. Foi unha aventura inesquecible. Quedarános para sempre na memoria como rañamos ata os últimos minutos en Disney para aproveitar ata o derradeiro segundo antes de volver. No departamento de matemáticas, Emilio Sotelo, Patricia e Diego. Emilio Sotelo, por explicar tamén todo o temario, en especial as funcións, que sempre lembraremos polo xeoxebra e os vectores equipolentes. Que equipolentes non sei, pero valente tiñas que ser ti para aguantar con nós 4 horas a semana durante todo o curso. E Patricia, moitas grazas polas túas clases tan amenas e tamén por ensinarnos como poder resolver simples problemas da nosa vida que antes de empezar o curso non sabíamos resolver. E grazas por amenizar as horas libres cun pouco de Freddie Mercury. Mamá... Diego, de Matemáticas. Grazas por as túas explicacións tan cómicas e os teus espléndidos concertos de gaita. És todo un artista. E recordade, as parábolas cando van cara abaixo están tristes, por iso son negativas, e cando van cara arriba son felices e positivas, como nas festas. Ángeles de religión. Moitas grazas por sempre rezar por nós durante estes anos, antes dos exames, e por ser a persoa que és e tratarnos a todos con tanto cariño e amor. Nunca esqueceremos as túas clases, que sempre incluían un lambetado final. En filosofía, Flor, aínda que durante un tempiño deste curso non puideches estar con nós, os días que compartimos foron suficientes para ensinarnos o importante que é a filosofía e o moito que nos axuda a medrar e a comprender o mundo. Anabel, de Plástica. Grazas por transmitirnos a túa paixón e querer ao teu alumnado e ao teu traballo como a ninguén. As túas clases eran un momento perfecto para relaxarse e sacar potencial artístico ata de onde críamos que non había. Tes unha capacidade de apreciar a arte como a ninguén e por iso nós tamén te apreciamos moitísimo. A Carmen, de Física e Química, coa que nunca tiñamos tempo a nada, nunca entendíamos nada e nunca estudábamos nada. Ño. Entramos todos con un pouco de medo a principio de curso, pero rematamos entendendo que éster non mesmo que éter e que un 4,9 non é un aprobado. A María Padrón, de Bioloxía e Xeoloxía. Moitas grazas por querernos a todos como fillos e fillas.
aínda que algunha que outra tamén como Nora. As túas piruletas estaban moi boas, pero máis boas ti nos exames para os que estudábamos tantísimo. E si, a xeoloxía é igual de importante que a bioloxía.